porque estamos na Lobeira Today, que non lo puxo todo aí, Nicolau. Estades a escoitar a Pasada Eva. A min coñecedesme como dietista realista, son Sandra. Imos falar de sexo e de relacións afectivas, que tamén imos poñer aí as emocións. Bueno, antes de nada, dicir que eu son dietista e Eva, ainda que non o saibades, tamén estudio dietética. Non somos ni psicólogas, ni sexólogas, ni nada así, non pretendemos sentar cátedra. Temos que dicirlo, somos as dúas hetero. Pidecha o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí quen anda. Pois somos cuarentañeras as dúas. Eu non, eu son cuarentona. As dúas somos nais. Cada vez que follo cun tipo, bajo unha marca na pata da cama. En serio? Eu non. Estou pensando, a ti non sei se te pasou algunha vez, pero a mí sí me pasou de algún tipo de dicirme que era demasiado inteligente, entón que sentíase que daballe medo. A un momento valenme, o 80% dos homes valenme. Que pode ser malo? Deixar a educación afectivo-sexual en mans do porno e deste tipo de cousas. O tamaño importa? Importa, pero logo hai outras cousiñas, non somos falocentristas tampouco. As cousas que, sí, non se pode ser tan falocéntricas, pero un pirolón fai ilusión. A mí gusta no 80% un pirolón fai ilusión. Pidecha o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí quen manda. Se eres máis de que che lamban a perrecha ou de que te coman el chumino, pois a Gali Tinder. Xa tes aí o perfil do Tinder. O meu primer mozo tiña un pirolón. Vale, pero eu soupeno moito tempo despois. Claro, para ti iso era normal. Pois non sei, se me chego a casar con aquel home e me divorcio aos 40, mi madriña, se iba a ser morrer. Que depresión. Camisolas con iso. Sí, temos que facer camisolas. Digo, vale, e ao mellor despois o tipo é un torpe, sabes? Porque un pirolón tamén hai que saber manexalo. Non é o mismo aparcar o meu Opel Corsa que chegar aí tantes cun Mercedes deste de... Cun Ferrari. De sete ferrados. Claro, pero hai que deixar unha cousa clara. O sexo está aquí. Come de froita. Amar é darse, aínda que silenciosamente. Ama-se quen se quer, quando se quer, onde se quer. Amar é sentimento livre de dois gumes. Ora mágoa, se incompreendido e rejeitado. Ora reconforta, se retribuído e partilhado. Amar é como alimentar da chama, que exige constância para mantê-la acesa. Senão ela se extingue, deixando atrás de si a fria cinza. Boa noite. Bueno, estamos unha noite máis aquí. Hola, xefiño. A Eva e eu, que son Sandra, sin amorista, a Patiño in Love, que xa vedes as gafas, porque onte, non sei se sabedes, foi o día en que San vai máis lento do normal. Bota freo. Entón, evidentemente, hoxe de que imos falar? É moi evidente. De que amor. Ou do no amor. Do amor. Bueno, non sei. Imos ver ao longo da noite. Entón, temos preparado aí un PowerPoint, como sempre, unhas imaxes
Que a ver se o xefe quere meter. Mete xefe. Bueno, que tal onte, Eva? Que tal o día de San Valentín? Foi lentín? Foi rapidín? Vou cambiar A as ver, gafas que se me era ven moi... luns, foi bastante lentín. Sí, ser Valentín un luns non cadra ben. É un día fatal. Pero bueno, non din que o amor ten que ser todo o ano, bla, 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 e todas estas cousas que se din. Si, ainda non me felicitaron no aniversario. Quer dizer, non tuve un agasallo, nadie celebra que siga viva, van celebrar o meu amor. Pero o amor é importante. É importante na vida. Bueno, depende. Ou non, é que tampouco fai falla. Bueno, entón hoxe imos falar de San Valentontiño. Sí, vamos. Van Dalle facer... alí. Non estamos de acordo, isto xa hai que dicilo. Aquí a dietista, mas eu non estamos de acordo. Ela Non fai estamos risa do amor e Fago risa. eu morro de Porque amor. o amor está sobrevalorado, Eva. O amor, ás veces chamamos de amor, pero é outra cousa realmente. Bueno, pero eu falo do amor de verdad. Porque o hai de mentira, Sí, a maioría. hai no de mentira. Saúdos a Dos do Rei, que está en Albania. Aí vai frío Dos do Rei. Ai, se está en Debe ir. Albania, xa che dixo eu que levou os calcetines da Harry. Claro, a ver, tedes que contarnos se onte houbo regalos aí de calcetíns. E se eran do calcetín galego.gal, que son os mellores, que os saibades, os máis mellores do mundo. Por favor. De aí o forestal que está véndonos dende Twitch, moi ben. A Eva ten gafas para a ocasión. Eu Sí. vos esquecéronseme. Pero bueno, como para min o amor, cuidado, está... Hai que botar flis. Claro, a dos PowerPoint ela, mirade o que pon aí. El amor está en el aire. Éncheme de amor. A ver, o seguinte, non recordo que puxen. Aquí, o gran Freud. Feliz San Valentín, codependientes emocionais, porque o amor romántico é un pouco iso. Freud tiña Freud, razón. mira, eu, aparte do libro Do supermercado. do que lín o poema, vale? Antoloxía da poesía feminina dos Palop, teño El arte de amar, de Erich Fromm. E Erich Fromm construiu as súas teorías sobre as do señor Freud, que iba mal. A ver, o Freud aí tiña algunhas un pouco misóxinas, todo hai que dicilo, pero bueno. Sí. O da codependencia emocional, aí doulle toda a razón do mundo. Ao final, o amor romántico vese un pouco así, parella, normalmente home e muller, é o que nos meteron dende sempre, do amor ese romántico de San Valentín, regalar flores, ir de cea, esas cousas, as veliñas e tal. Tamén calquera excusa vale para ir comer un churrasco. Con criollo, o criollo de postre. Criollo, sempre. A ver o seguinte, xefe. Ai, tes a camiseta hoxe, moi bien, así me gusta. E logo San Valentín é o día de acordarse dos ex. Porque o amor tamén é iso, acordarse dos ex, porque grazas aos ex somos o que somos agora mesmo. Aprendemos deles. Sí. Aí ese pobre vai pasar o San Valentín coa Xbox 360, pero bueno. Non sei, Eva, que tal recordos tes do San Valentín? Bueno, o meu primeiro mozo, o mozo por excelencia, o que tiña un pirolón máis grande que eu vi na vida, era moi destas cousas, e el era cociñeiro, e era pasteleiro tamén, e sempre me facía unha tarta por San Valentín así con napada, de corazonciños, cousiñas, cun osiño.
Que Sí, bonito. celebrábamos isto, E logo a comíades, claro. E logo os todo. calcetíns. E E a tarta. calcetíns, E calcetín, calcetín. E a dos tarta. vós, calcetín galego. Bueno, entón, iso. Este é o meme que está en todas partes, o día de San Valentín, o de San Valentín. Entón había que poñelo sí ou sí. Que eu quixeno facer en galego e escapóuseme, porque nos encaixaba tamén, porque podíamos poñer San Valentiño, que é o en galego, pero ao final non me acordou facer. Seguro que o hai por aí, o sea, que non... En fin, eu tampouco busquei, a verdad. Estamos vagas, hoxe. Totalmente. Bueno, pero ti non, que ti o amor e tal, despois de onte, ese son eu no amor. Amor. Son en amor. Fosca, da chai. Pero o amor é un pouco así, non? Ti estás tan tranquila, de repente, dis, puf, sabes? E dache así o hostión. Pero Ese ese é momento, o namoramento. claro, O é amor velo. dicía moi ben o poema que eu lín. É como o lume, que tens que estar pendiente e irlle tizando, senón apágase. Bueno, pero o namoramento forma parte de ese proceso, non? Que está aí no principio, ese ou non, bueno, ás veces non, pero sí, Eu, como normalmente meu forma primeiro mozo, non tuve en fase de namoramento. E foi unha relación moi boa. E teño pensado moitas veces se non será que precisamente esa falta de tolemia nos levou a irnos coñecendo como éramos, imperfectísimos. Ainda sí, somos hoxe. porque bueno, a perfección é moi aburrida. Quen sexa perfecto que tire a primeira pedra, pero que non creo que haxa ningún perfecto. Esa fase de enamoramento, de agilipallamiento, de estar drogados, porque moitas veces, relaciónase con iso, coa fase de con unha droga, porque o cerebro case está como cando te drogas. A min Toda pasoume unha vez. o Ai, de Sandriña, o de enamorarte. tuve un namoramento deses. Adelgacei 5 kilos, non podía nin comer. Non eran bolboretas, eran vilutines. Sí, Que horror. terrible. Menos mal que esa fase pásase, porque si non é que ten que ser horrible, todo o día aí pensando. Bueno, ten que ter Sí, tamén o seu sentido biolóxico, non? Algo, pero que mal. Quita, está quita. mal. Aquí o xefe pregunta con quen pasamos onte o día. Eu, Traballando, que era luns. claro, nada especial. Pola mañá estudiei, despois fun traballar e despois levei a nena a adestrar. E viva el amor. Pois Pero eu mira, con todo o meu sentimento. Todo. o amor de fillos tamén é amor. Tamén. A xente que nos está a ver, pois que conte por aí tamén, claro, con quen Contade, estivo eu onte. hoxe non vexo os comentarios, creo. Non os Esperar, ves? a ver se non morro por aí. Está a xente cansada de onte, de celebrar o San Valentín este. Ou vende, bueno, morro, Entón, reviento de amor. Revento de amor. Sarao. pas pasa a Buah. seguinte, Sofiño. Ai, Este o puxen porque pareceume unha teoría moi boa do psicólogo este Robert Sternberg, que escribiu o libro que se chama A psicoloxía do amor. Di un pouco iso, que hai 3 partes que son a intimidade, a pasión e o compromiso, que fan así ese triángulo. Entón, a intimidade é ese sentimento de proximidade, de vinculación afectiva, a pasión, pois non fai falta que diga, non? Ese enamoramento do principio de estar todo o día a poder, a atracción dicía por aí física. alguén que dormiu cos seus 2 gatos. Eu, eso sempre, sempre. E se trae un tipo, como a canción esta de reggaetón, felices los 4, dormimos. Que cousas escoitas. Lovelace 15, se é a túa movida é fetichismo de pés, pois os calcetíns están guais, e se non, Sí, pois son un pouco what the fuck.
Si, eu estou contigo, eu non son nada calcitinista, pero en mercadecalcetins.galegos.gal para o momento agarre hai estudios que din que aumenta o orgasmo, así que Sí, a usádeo, tope, a tope. calcetíns. Onde ía? Na pasión. Pasión, normalmente Pero atracción sexual. eu non lin a este autor, pero lin a outro. E cando falan de paixón, non sei este, dimo ti, falan de apaixoarte pola persoa, non do Sí, sexo, é dicir, que a persoa che provoque esa paixón, esa admiración, sí, aquí e este que eso fala non morra, diso, claro. da atracción física, máis que nada, do momento ese de enamoramento que falábamos antes. E logo está o compromiso que iso, compromiso de querer a alguén e logo de querelo, de comprometerte no tempo a seguir querendo e a de manter como o poema que ti lías antes. Tizarlle o lume, no poema decía Exacto, o máis bonito. cuidarlle aí. Sí, eso é super importante, porque eu creo que hai unha cousa super importante no amor, é que tes que querer, querer. E de feito hai unha cousa moi triste, porque a ver, o amor leva desamor, é así. Pero hai unha cousa moi triste, é a xente que non quere querer. E sobre todo cando ti lle queres, non te queren querer a ti, eso é tristismo. Pero, É claro, o tristismo. compromiso é o querer e querer andar o camiño, esforzarse, o que digo Eric Fromm é invertimos un montón de esforzo, ao mellor nun traballo mal remunerado, adicámoslle 8 horas e ainda imos pensando que imos facer mañá, e ao mellor non adicamos un pouco do noso traballo interior nas persoas que queremos, en saber querer, porque hai que Exacto. querer ben, non querer moreas e todo a lo loco, non, Bueno, este xa ten máis datos. claro, porque según o triángulo e as relacións entre eles, pode haber todos estes tipos de amor, según o estar por este. Por exemplo, o de gustar é só se hai intimidade. E non hai nen pasión nen compromiso, hai intimidade. Entón é cando te sentes moi cercano a alguén, cando hai unión, calidez, iso, sen pasión intensa nin compromiso a longo prazo. E iso gústache, xa está, a outra persoa. Se só hai paixón, pois chámaslle encaprichamento, que é un pouco ese amor a primeira vista de máis físico, pode ser, non? Mais ese de aquí te pillo, aquí te mato. Normalmente este soese volverse obsesivo. Soemos idealizar a outra parte, cando só hai este Enconacharse, dirín. exacto. E cando só hai compromiso, amor vacío. Entón, un toma a decisión de amar a outro, se compromete e non hai nin intimidade nin paixón. Entón, este normalmente cando son matrimonios de 50 anos xuntos, pois hai compromiso, pero non hai nada máis. Están xuntos porque era o que se ensinaba antes, a seguir así. Se hai intimidade máis paixón, pois amor romántico. O típico que está nas pelis e todas esas cousas. Entón consiste no sentimento de gustar co elemento engadido da atracción, sea do tipo que sexa. Pois iso é o que está na literatura, o típico de Romeo e Xulieta. Se hai intimidade e compromiso, é amor compañeiro. Está aí á dereita. Que iso pode ser amizade, o que di o propio nome da o que di aí. Ese é bo. Di aquí que algunhas persoas non poden ser felices a menos que teñan algún tipo de paixón na súa vida. Entón, como que este non o entenden tanto. Se hai pasión máis compromiso, amor fatuo, o que está aí abaixo do Eu triángulo. perdimos, non sei se me oídes a min. Oímoste.
Foi xa Eva. Está aí perdidiña. Bueno, a ver se retoma. Seguimos te vendo, Eva. A ver, é que perdera o son, ó. Problemas técnicos. Volveches? Volvín. É que falácheme este amor, arriba. O amor fatuo, que a suma de paixón e compromiso, pero non hai intimidade. Mm. Que máis? Se hai intimidade, pasión e compromiso, amor completo, que é o que está aí no centro. E se hai ausencia de todos os compoñentes, no amor. Ou iso, que non hai nada, non hai relación. É as típicas relacións que podes ter cun compañeiro de traballo, que o ves de vez en cando, ou calquera cousa destas. Eu xa tuve en todo deso. Todo. Todo máis. Lovelace 15 di que podes ter paixón máis ou menos e compromiso máis ou menos en distintos momentos do tempo coa mesma persoa, certo? Porque ao final somos seres vivos e as relacións son cambiantes, entón é o normal, sí. Eu que creo que para un amor de parella, que é do que vimos a falar, o que ten que haber é intimidade. Ese punto de amizade, senón non basta. Pois esa, ti crees que nunha parella se non hai amizade non funciona? Como parella non, como compañeiros de vida non. Eu, en cambio, teño amigos cos que falo de cousas que logo coas parellas non falo. Non tes por que... Poden ser cousas diferentes. Bueno, claro, a ver, hai que hai distintos tipos de intimidade. Pero a ver, Claro, está. eu estive casada cun tipo que lle importaba unha merda toda a miña vida. Xa, bueno. O sea, non había intimidade porque non lle importa o que che pase. Home, non me fotas. Bueno, Non hai amor. Hai máis intimidade e pasión, pode ser. Xa non había nada, muller. Pasa o seguinte, xefe. Non había nada, hombre. Este é un libro que vos recomendo, que é de Bauman. Bauman é boísimo, calquer libro del, non sei se coñecedes. Este é o do amor líquido. Púxeno porque outro día falaron no telediario da primeira del, a verdad que me encantou. O amor líquido é tal como vemos o amor como entendemos hoxe en día na sociedade actual. Pasa o seguinte, xefiño, que a ver se nos subes o sueldo. Si, falaron, non vexo. Falaron moito do amor líquido. Espera que vou abrir noutro lado, porque aí non vexo nada. Amor líquido. Eu quero saber como vai eso. Bueno, vou mercar o libro, veña. A ver, xa o propio nome o di. Un líquido é algo non estático. O amor líquido fala da fragilidade dos vínculos sentimentais, da falta de establecemento de relacións emocionais profundas, iso, relacións do momento, de agora. Liquidez do amor propio, que tampouco hai amor por unha persoa, por un mesmo, quero dicir, por un mesmo, que debería ser o principio para ter outras relacións. Da dependencia emocional, do medo ao amor, das relacións baseadas na atracción física soamente, do individualismo e contacto efémero, na busca de satisfacción inmediata e na cosificación das persoas. Todo isto está relacionado. Que ao final é todo o que forma o que é o amor líquido. De relacións de Tinder, de folleteo. Eso hai moito, quero dicir, todo eso é algo moi habitual. Eu teño fe no amor, vale? Pero recoñezo que para encontrar un amor de verdade vas a encontrar deso medo ao amor, falta de amor propio. Que o amor de verdade? O amor para min, mira, a ver, agora vou falar moi en serio e despois xa falarei de poder e de calcetíns. Logo falamos de poder. O amor é unha cousa na que traballei moito así, en xeral. Bueno, eu creo que o amor é unha actitude, de verdade. Eu
fai pouco alguén no Twitter falaba de que a súa avó sempre dicía eu quero as persoas. Quero dicir, eu son unha persoa moi amorosa, con todo o que me vedes así media desbravada e todo. Eu creo que o principal o amor, o realmente valioso, é o amor que ti eres capaz de sentir. Porque se, non sei, a min, se eu non son capaz de sentir amor, a min de que me vale que me queiran. Xa, pero bueno. A min produceme moita satisfacción quererlle as persoas. E querelas ben, e mirar porque estean ben. E logo levas moitas hostias, pero é así. E para min despois un amor de verdade é ese amor como o que eu sinto, no que quero as persoas como son. Eu teño tido amigos que puto desastre, que diste, Dios mío, pero que tipo máis desastre, e querelos a morrer. Sabes, con todo. Querer as persoas con todo o que teñen, especialmente con aquelas cousas nas que flaquean máis. Porque o amor, eu penso que o tes que dar, ten que axudar a outra persoa, eu falo do amor que eu sinto, ten que axudar a outra persoa a ser mellor, e a avanzar, e a, pois se ten un objetivo na vida, ti co teu amor, e porque queres, vai ser o seu apoio. E para min non hai volta co amor. O amor é como era isto do Gandhi. Se ti a mudanza que queres ver no mundo, bueno, pois dá-te o amor que queres recibir. E algún día recibiralo, ainda non recibín, pero bueno, eu con fe. Ou non. Eu referíame máis a xente que ten parella, de repente es el amor de su vida, deixa ou ten outra e de repente é o amor da súa vida outra vez. É como levas a 6 amores da túa vida, machos. Para un pouco. Sí. Pero hai outra cousa super importante, é que o amor non ten por que ser eterno, non? O amor mudará e ás veces vai nos levar a separarnos. Eu agora cando falaba de amigos que tiña moi desastres, pensaba nun amigo que a vida separounos porque marchou traballar fora, eu compartía con el moitísimo tempo, hostia, quedei fodida, macho. Tipo marchou para África. Pero ao mesmo tempo sentín unha super alegría por el, porque era o que el quería, entendes, ese punto, e acabouse, e cando volveu non se retomou a relación como era. O amor, eu sigo lle querendo, o amor non é eterno, e sobre todo non sempre é igual en todas as etapas, e ás veces, pois, é que eu creo que o lín algunha vez en algún sitio, que é como a enerxía, nin se crea nin se destrúe, só se transforma. Se é amor de verdad, vas seguir querendo a persoa, e ao mellor, en parte do amor consiste eso, en que quer ir para África, vai para África, e te quedes aquí fodida sin o teu amigo co que ibas a todos os sitios, e tomas polo cu, e máis alegraste por el. Que grande estás, Eva. Aí estou de acordo, que o amor non ten tempo. Quero dicir, ti podes coñecer a alguén querelo nun minuto, a ver, entendámonos, tampouco querelo no sentido aí super, estou enamorada, non sei que, senón falar de certo cariño ou de certo vínculo, e podes coñecer a alguén de anos e non, nada, que sexa alguén que está aí na túa vida sen máis, e xa está, un compañeiro de traballo, ou que sexa. Entón, iso, hai moitos tipos de amor. Eu hai unha cousa que vexo moito agora, con esta forma que temos de consumir relacións, é a xente que, non, pero é que eu non me comprometo con nadie, non, porque eu paso, porque eu pero ti que és un bicho, porque eu, de verdade, cando comparto con unha persoa, dime 2 veces, joder, un compañeiro de traballo, eu sinto cousas polas persoas, sabes? E non necesito coñecelas de 5 anos. Eu sinto cousas polas persoas, a min as persoas importanme. Eu encontro un tipo destes que anda pedindo na rúa e pregunto, non sei, tes onde dormir, e contame algo, eu xa sinto algo por esa persoa. Que sodes vos agora? Metedesvos na cama con xente e non sentides nada? E eso é un discurso de merda que temos que só nos lastima a nós. Por iso agora estou a tope co amor, porque eu xa pasei esa etapa. E só nos fai mal a nós. Non fagades caso. Como non vou sentir algo? Como non vou sentir algo por unha persoa se a vin 2 ou 3 veces e xa ibas con esa historia de
que levache os calcetins, os vos, os novos, porque ti ibas ao que ibas, queríalo meter na túa cama e metéchelo si houbo algo, home, se houbo algo, o que pasa? Recollemos xente por aí, non, sentimos cousas. E iso que nos fai mal a nós, solo a nós. De aí o forestal que o amor é a cousa non racional a que máis volta lle damos. Bueno, hai xente que rumia demasiado, Ás veces, bueno, según a personalidade, hai algunha xente que lle dá por rumiar. O amor como emoción é certo que é irracional, é unha cousa que ti vas sentir e non a podes remediar. Sí, ten a súa pero parte logo viñosa. as relacións amorosas ou de calquer tipo, é dicir, unha amizade ou unha parella, que é o que aquí vimos falar, xa non é tan irracional. É máis, cando compartes moito tempo, durante moito tempo cunha persoa, hostia, eu non sei vos, eu fago uns traballos mentales de la hostia, por exemplo, pois un día porque sentiches celos por algo, eu teño que facer o meu traballo mental de dicir, bueno, tía, non pasa nada. Outro día porque o notaches distante, tía, pois joder, o tío terá as súas cousas, tampouco che ten que contar todo. Eu teño que facer traballo mental. E aí é onde está o compromiso e a vontade de que funcione, e aí hai un traballo. Ese xa non é o amor como a emoción, é o amor como a sentimento. E hai que traballalo. Hai que botarlle rachas ao lume, porque o lume apaga, e despois, todo me sale mal, pero ti que estabas facendo? Ti que estabas facendo mentre estabas con esa persoa? Ti botaches algunha racha ao lume? Bueno, pois agora hai que daches, nada máis. Eu dime conta que ao final queremos como nos ensinan a querer cando somos pequerrechos. Entón, costoume sesións de terapia darme conta de que tendía a ser moi dependente e, ademais, tendía a ser a típica parella que se amoldaba a outra persoa ata a case perder o que eu quería. Entón, iso non é amor. Costoume anos darme conta. É terapia, pagar terapia. Se te tes que amoldar ti, porque puiden pagala. Se te tes que moldar ti tanto a outra persoa, e que igual non é amor, Se te anulas ti como persoa e non sabes o que che gusta ou non che gusta e acabas facendo o que lle gusta a toda outra persoa e tal, igual non é amor. Ten razón o forestal de que é algo irracional, pero ao mesmo tempo sí que ten que haber detrás un run e onde estou ben, e logo moita comunicación, moita inteligencia emocional. Sí. Debería ser un toma e a dá. Falta unha. Un toma e dá Debe ser un toma e dá. Debería. Mira, primeiro, xefiño, volvo dicir, empeza por dar. Quero dicir, eu, como o Gandhi, dá ti o amor que queres recibir. E despois deberíalo recibir automáticamente. Se a outra persoa é emocionalmente san, deberíalo recibir. Que non sou, algún tipo de amor, que ao mellor logo non acaba en parella. Se é emocionalmente san. Eu xa vos digo que hai xente que lle queres moito e non sabe que facer con tanto amor, sabes? Tan caixóns na casa para guardalo. Isto pasa moito, porque emocionalmente sans somos moi poucos. Eu sí, que ademais fixen un curso destes de enxeñería emocional, ainda sigo peleándome co do enfado, que me costa moito enfadarme. De coache. Non hai moita xente emocionalmente san, pero a xente san, normalmente, ao final vaiche corresponder. Sexa, un amigo, non te van foder. Outra cousa é que somos moi egoístas, sobre todo no amor romántico. Queremos o amor polo que a nós nos aporta. A ver que esta persoa me pode dar, pero nunca pensamos en que lle podo eu realmente aportar a esta persoa, porque ao mellor non lle podes aportar nada, entendes? Ao mellor eres moi guai e moi guapa, é moi todo, pois ao mellor esa persoa en concreto non tens nada que aportarlle, que a mí isto tamén me pasou, non sei, tipo o que dis ti, é alpinista. E a min, e hai que ser moi valente para dicir ata aquí, porque ao mellor esta persoa non lle podo aportar o que me está pedindo. Entendes? Bueno, antes de nada, grazas a Orseira polo seguimento. Grazas, Orseira, biquiños.
Orseira. Que poñedevos cada nome, de verdad. Bueno, que di aí dos do rei deberías recibilo ou non? Pois claro, dar e recibir. Claro. Ás veces esa amoldarse é tan pouco a pouco que un non se dá conta até moi tarde. Porque Sí. é iso que dicía antes, como é algo aprendido, como case todo, na vida, é algo que tes xa tan interiorizado que ten que haber un traballo detrás ata que te das conta de que, igual non é isto o que me fai feliz, Cea feita, que hai de cea, Cambián, veña, manda tupper. Hai churritos? Pois eso, eu quería que faláramos dunha cousa super importante, porque Pois ainda dai aí falamos que fai pouco no chaio. que Esas queres? relacións xa duradeiras, non? Eu necesito que na xente non lo conte. O sexo acábase, diminúe tanto que é unha pobreza. Eu é que só me casei unha vez, fodo máis agora, o fin de semana que fodo, que antes medio ano. O que toca. Sí, sí, sí. A ver, eu tampouco son de relacións moi longas, pero polo visto é algo normal. A O ver, de que eu, o que a de que miña experiencia, par 10, di o Laia Miau, par 10. Orwa, non, arreboide. pero funciona isto despois. Pasan 10 anos, como Ostras, é que funciona o supoño sexo? que xa vos coñecedes tanto en tantos sentidos, por arriba e por abaixo, por un lado e polo outro, que non sei, ou hai algo aí, trabállase moito nesa parte Mira, dietista, vouche que dicir unha cousa, tamén comín roscas con chocolate mariño desde que era pequena, aínda me gustan. aínda che gusta. Pois, ao mellor aí un mix líquido de Sí, eu pregunto, a min non me funcionou, pero había un problema moi de base había máis de, detrás. de falta de amor, vale? Quero dicir, non había amor. E se o amor que houbo era un amor moi insán e non pouco vou contar aquí a miña vida. Se eso publico nun libro, comprádelo e dadesme a ganar €1, ni máis ni menos, que é o que me daría. Deberías. Pero, si é certo que o sexo, hostia, chegou un punto que era como a joder, teño que sacar as bragas, tío, agora, sabes, o sea, xa me daba hasta pereza de poñer os calcetins, agora que os quitei, Mm. sabes, o sea, era como non, era un Eu non. eu creo, Eva, eu creo que ás veces o que pasa é que a rutina nos pasa por riba, sabes? O de os horarios, ter fillos, non ter tempo para nós, todas esas cousas. Entón, ás veces, igual que falta o tema dos autocuidados, tamén falta o de, cuidado coa parella, o sea, espazos para, bueno, parella ou parellas ou o que sexa, espazos para outra persoa. E ás veces planificar esos espazos tamén, sabes? Sobre todo cando xa hai moita rutina, moitos horarios, moito traballo, non sei que. Tende a morrer, di o forestal. Rutina, desgaste, pero seguro que hai quen é capaz de mantelo. Eu quero crer. Queres crer, pero... Sodes uns, no, non creo. Despois de Bueno, eu anos, ou se teño meten cousas unha novas ou amiga que leva, hostia, pero desde os 20 e pico, fixo 50. Esta sigue a diario. Así, quero dicir, saltea un día porque torcí un pé e non lle tracciona o calcetín. Sí, sí. bueno, oes, ben, sempre hai excepcións que confirman a regla. Volvo a A falar ver, do chocolate mariño con roscas. Eu bueno, indo ao xa che almozo digo, algún día. no, xa che digo que eu como un yogur todos os días, pero iso todos os días daríame perecita. Perdona, prefiero foder que a comer un yogur, ¿no? Bueno, A ver, depende do carallo. momento. Pero bueno, con calcetín galego, punto gal, como di aí o xefiño. Bueno, entón, Eva, ti dis que despois dun tempo é difícil, non? Eu digo Hai que a aí mí non me funcionou, pero eu creo crees? no amor. Estou in love ca vida e co amor. Eu, claro, pero tamén
me gusta foder. E quero saber, cando eu encontro amor, isto funcionará, non? Oi. Pero entón ti queres encontrar o amor. Estás Eu aí. sí. Eu sí. Ti non? No, por Dios. Por qué? Quita. Que lle tes medo ao amor? O No, amor medo non é un can que te traba, no, medo no, perecita. Perecita. Como que vai dar pereza o amor? Digas de rei que podes foder e comer algo de yogur a vez. Mellor no, porque no. Que logo Un de iso beber, no, que eses son así moi cunha palla. acelerados. No. Bueno, xa estamos. O xefe está ceando chícharos. Ves, di aí o Laia Miau que funciona, que teñamos fé. Eu teño fé no amor e no de seguir fodendo anos despois. Bueno, entón, hai que ir acabando, Eva, que eu mañá Xa non sei madrugo. a hora. Má falta de hora. Vai ser. Aparte teño eu aí o meu poemiño tamén. Temos o teu poema. Non será de non amor. Non, é de amor. Ah, Xa non me queda auga. Bebe de auguiña, baby. no fondo a tipa, ela mola o amor. Home, aprenderome iso, crecín, educárome así. O de foder o yogur eu fíxeno hai ben anos. E que tal a experiencia? Debe ser chungo, O sea, iso queda logo todo pegado. Non sei, depende do sabor tamén. Pero fodeches, como foi? Foder e Estabas comer, comendo yogur e... Ai, desde logo. Hai que ir por partes. Comerás só a acabar ou ben comido antes. Soufan todo. A ver, eu non recomendo facer esas dous cousas. O sea, comer comida non. Comer outras cousas, bueno, vale. Pero comida non, por favor. O yogur despois para refrescar. Comido ou fregado incluso. Fregado. Non. Non, que iso é como o tema desa da nata. Que eso logo queda aí, ese cheiro non. Aparte non é. Según en que sitios mellor, comida non, Cebola con pementos, panceta, peixe, champiñóns, queixo e remesido. Cambián. Di que come todo iso mentras fode. Hostia, pero vos sodes moi máquinas, son. Dos do rei di que se lambes ben non queda nada. Desde o rei, escoita. Tío de lamber xa quedamos que tens que revisalo. Revisáchelo. Ti miraches que estás facendo mal. E non falo do bote do yogur. Se che vale para practicar, pero mellor colle os petit suisses, os Danonino. Danonino. Nada de petit suisse, que son esos yogures son unha caca. Eso foi antes co xefiño. Agora aquí estamos a juarrada. Comacochos todo. Comer Entón, comacochos, foder comacochos. Sodes de ñaca e comer a vez? Parece que sí, eu non, Que cousas máis raras. A ver, haberá que lanzar aí unha enquisa ou algo. Home, a ver. Non, en serio, pero comedes mentras... Aparte, depende da postura, pode ser ata perigoso. Ainda vos sabedes atrajuar aí. E a cena. Hombre, non, o de tal é logo o postre, pero durante non. Pero na pausa... Como que na pausa? Vamos a ver. Entre polvo e polvo. Bueno, a ver, polvo e polvo tamén. De comes, tomas un café, fumas un pitillo e segues. Que juventud, divino tesoro. Claro, porque eu isto tamén me pregunto. Así, isto vai un polvo, foguete, ou de repetición? Os de que botan moitos anos, repetición, eso da repetición sigue, é o da mañá e todo eso. Será según a persoa. Eu non son de repetición, nunca. Son de un. Ben botado. Pero a xente que se xa de tal, botade aí. Eu son de repetición. Ben botados tamén, que non digo aquí como se foras botar 3 non os botaras ben, arre caracho. Non, algúns van mal botados, algúns van mal botados, lo siento, non me dá.
O Orseira dico que me custa concentrarme na faena, non me dá olla para comer tamén. Hai que concentrarse o que está. Moi ben, Orseira, eres dos Claro. meus, dos meus. Hai que atender ao que un tao. Claro, non estar comendo. Durante non, pero Na na pausa. pausa. Ese sí. Na A pausa. pausa sí, ben, Non, sí. non sabía que había pausa. A ver, veña, 3, 2, 1, 0. A ver que gaña. Xa Que foi? gañou aí? Que ganou? Xa foi. Que gañou, Sefiño? É que comer durante. Comer despois, pero durante non. Bueno, durante sí, É pero que, non comida. é que Estamos como facedes? facendo o Bueno, reconto. eu xa quero decir que comeredes unha cousa que se coma ca man, non me poñedes cun cuchillo. Gañou que hai raras. Como que hai raras? Non entendo nada, xefe. Pero que votación é iso? O xefe atragantou cun chícharo. Debe No, estar que hai raro? comendo chícharos, era non. Que quere dicir iso? Explícanolo, por Non favor. sabemos, non sabemos. O xefe toleou hoxe. Raras hai, hai moitas raras. Gañou as hai raras que comen mentras poden. Entón Ah, si que facedes. pero por favor. Bueno, pois Bueno, e probar tamén, non? Que non me quede sin probar. xa me Cabra, vai-me ben. ten cuidado, non te atragantes. E non Xa me manchar os calcetins. Estaba pensando agora na enzoufada que podes facer. Pero mira, venden unhas xabas de plástico para esas cousas. Pero eso fai ruído. Bueno, pero a ti o ruído xa sabemos que non te importa. Oi, o que me dixo. Ese ruído sí. E os teus veciños Para ruído, tamén. para facer ruído chego eu. Pois unha toalliña debaixo ou algo. Bueno, hei probar, próxima vez hei facer algo de picoteo. Xabas de plástico co suor despois patinan. Resbalanche os calcetins. Punto gal. Claro. O suor Calcetín e ca galego. salsa ao millor das ameixas, que sei eu que llevo que fai esta Ai, xente por para comer. favor, pero que guarradas. Ai, non. Que farán para comer nese momento? Dis, espera, que vou a quitar o guiso do forno. Mirade de non esganarvos, que nun mal golpe vai vos pola jorxa pequena, cajón de ola. Ai, que sentiña esta, de verdad. Está fatal. Que audiencia temos nós? Que audiencia temos nós? Que comen mentras poden. Empezamos todas serias aí, todas aí, imos falar do amor romántico, do amor líquido e tal, e acabamos falando de que comen mentras poden, de verdad. Bueno, hoxe tocaba, había que falar do amor, porque onte foi o San Valentontiño, foi moi bonito, a min ninguén me felicitou, nin me, xa vos digo, nada. Bueno, pero que é un día para vender flores e bombóns e pouco máis. A min tampouco ninguén me deu bombóns, o sea, me parece fatal. Nin unha cestiña de froita, muller? Nada, chico. Pois moi mal. Moi mal. A ver, temos que lembrar que mañán temos na conversa da Lobeira a Mandialevo, o mestre do GeoGéser, do Twitch en galego. Que iso non lo sei. Pero mañán Eso é un xogo. Joder, estamos preparados. Dios, de verdad, estou fatal. Mira, anda por aí. Hola, Mandialevo. É un xogo. Bueno, pois mañán entón non me perdo para saber de que va. Eu estou totalmente off desas cosas. Postísima, sí. Estou máis dormida que desperta. Bueno, entón, que imos despedindo, non, Seviña? Bueno, pois vamos buscar o amor. Onde o dean. Quedaches parada. Love is in the air. Titirititi. Sí, pero espera, xefe, que primeiro vou ler un poema. Xa que estamos, non? Sí, do amor. É un pouco longo, pero intentarei ir rápido. A ver se sabe desde que... En portugués, como o meu? Non. En castellano, pero eu o fixe en traducción libre ao galego. A ver se sabe desde que de quen é.
Dalle. Veña, vai que me poño intensita. Non aman de igual forma os ricos e os pobres. Os pobres aman coas mans. Os pobres aman na carne e con gula, nas peores estampas, en condicións famélicas e con todo na súa contra. Os pobres aman sen bonitos decorados, entenden de luns e de tedios domingueiros, e de gastos imprevistos, de facturas e de angustias, que investen mes a mes a quemarroupa. O amor dos pobres non sae pola ventá, anque o diñeiro entre pola porta, que nunca entra, anque non as aventás. Os pobres aprenderon a amarse a escuras, por iso mesmo. Aprenderon a amarse mal alimentados, mal vestidos, mal queridos, porque a fame agudiza o enseño. E os seus sardíns tamén crecen as flores, anque non as sardíns. Os pobres aprenderon a aproveitar os bis a bis, entre xornada e xornada de traballo, anque non as a traballo. E saben darse praceres nunca tasados, de valor incalculable. E aprenderon a desfrutar as circunstancias e a sopa de sobre, o vello colchón e a costa de Xaneiro. E parece que o seu amor se ergue indestructible a pesar das miles de pragas, dos soños frustrados e fracasos andantes, das crisis cíclicas e de fame negra e de guerras, máis valentes que Heracles, máis Odiseo que Odiseo. E parece que seu amor se estende e se multiplica, ao ritmo que se multiplican os pobres, ao ritmo que se multiplican os infortunios e os desastres naturais que golpean sempre nas casas dos pobres. Ese amor está á altura de Urano e desea asuntos. É a única arma que teñen os pobres para defenderse. Por iso aprenderon a cultivar flores e a cantar ben súas penas, inventaron as mellores obras e os mellores instrumentos. Por iso entenden de arte e saben encontralo onde o haxa, anque non o haxa, que sempre o hai. E aprenderon a aproveitar o carisma e a xerga e a escribir poemas inmortais sobre amores complicados, e saben de cósegas, e saben de boleros, e saben de nus, e saben dalo todo, que non é máis que o posto, as mans e a lingua, a forma de outear ao horizonte e os cántigos en contra do patrón. Eu sempre amei desta maneira. Eu ámote como aman os pobres, e témome que durante moito tempo isto seguirá sendo así. Grazas. Bueno, chámase Como aman os pobres de Gata Gatana. Está moi guai. Pois nada, facemos raid entón. Raid, veña. A quen lle facemos? Quen está? Eu hoxe non teño aquí nada para ver. Xefiño, quen está por aí? Imos ver a quen lle facemos as raid. E querer moito e come de froita. Toma de auguiño. Chamádeme que busco amor. Chamádelle que a Eva que vai facer de Celestina. Temos a Mariña e a Mosiño e a Aresmenecir, a ese último que nunca lle fixemos, creo. Pois veña. Veña, a Con Aresmenecir. todo o meu amor. Con todo o noso amor, imoslle facer raid a Aresmenecil. E mañán, iso, a Lobeira. Con Madia Levo. Falando de non sei que de GeoGeso. De amor non. Pidecha socorro, niño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridiño, aquí quen manda. Pidecha socorro, niño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridiño, aquí quen manda. Pidecha socorro, niño, y estou disposta, cariño, a darte caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridiño, aquí quen manda.
pechas o corpo